O vello mundo morre, o novo mundo tarda en aparecer. Nese interregno xorden os monstros, e xusto aí estamos nós. Benvidas á Xanela, un medio audiovisual democrático e colectivo orientado á promoción de contido social, político e cultural. Boas a todas e benvidas unha semana máis ao noso programa de podcast. Hoxe falamos de educación. Para iso, teremos con nós a dúas compañeiras que nos van falar un pouco das demandas e da situación actual dentro das universidades galegas. Dende que comezou o confinamento, fóronse sucedendo e visibilizando unha serie de problemas xa existentes, pero que na situación actual se viron acentuados. A fenda digital, as desigualdades entre os fogares pola situación socioeconómica das familias, o privilexio do espazo. Está claro que non é o mesmo pasar cerca de 2 meses confinado nunha casa de 100 metros cadrados, con xardín e espazos habilitados para traballar, que pasalos nun piso de 30 metros cadrados no que tes que compartir os espazos, os cuidados e mesmo os dispositivos necesarios para seguir as clases virtuais. Evidentemente, estes son só algúns exemplos dentro da enorme variedade no que ten que ver coas condicións particulares polas que se ven afectadas moitas persoas a día de hoxe. En definitiva, enfrontámonos a un problema estrutural que dificilmente pode dar un bo resultado cando combinas coas deficiencias do sistema universitario e a falta de garantías á hora de asegurar unha formación á altura do que se espera nun grau universitario. Aínda así, nin o Ministerio de Universidades, nin a Consellería de Educación, nin tampouco as propias universidades parecen acabar de ter en conta todo isto. Para coñecer mellor a situación e as demandas da Asamblea Aberta de Medicina, hoxe falamos con Alicia, estudante do grao e membro da Asamblea. Hola Alicia, grazas por estar hoxe con nós. Hola, que tal? Para nós sempre é un placer atendervos. En primeiro lugar, contanos como vos organizades na Asamblea Aberta de Medicina, quen participades dela? A Asamblea Aberta de Medicina somos un colectivo de estudantes de todos os cursos do grao que nos organizamos en novembro do pasado ano co obxectivo de reivindicar melloras de organización académica, entre outras, na nosa facultade. E cales son os motivos desta nova volta á mobilización, os que vos levaron a facer este chamamento a través das redes? Neste contexto no que nos atopamos existen múltiples dificultades en calquera ámbito, e moitas delas relacionadas coa saúde das persoas, que é o tema de máxima prioridade agora mesmo. Pero como estudantes da Universidade Pública consideramos que as medidas para a adaptación da avaliación que se nos presentaban eran insuficientes e mellorables. Tendo en conta que nos atopamos nos nosos fogares, levamos a cabo unha protesta a través das redes. Por concretar un pouco, cales son os obxectivos específicos da protesta? Que é o que pretendedes conseguir? O que pretendemos con esta protesta é preferentemente conseguir garantías para unha avaliación xusta. Por unha banda, a última resolución reitoral indica que debe primar a avaliación continua, a cal tan só terá lugar no noso grao en 4 de 57 materias obrigatorias. As 53 restantes serán avaliadas con probas finais, cando estas deberán ser a excepción en casos xustificados e non a norma. Por outra banda, os períodos publicados pola Universidade deixannos 24 e 19 días hábiles para fixar aproximadamente 30 e 50 probas finais, o cal implica un conxestionado calendario académico. Con respecto á plataforma coa que contamos para a realización de probas, segundo as recomendacións que a Universidade lle fai aos docentes, non está garantido que soporte máis de 200 alumnos, cando en Medicina somos 400 matriculados de media, chegando a superar os 500 nalgúnas materias. Coa conexión simultánea de moitos usuarios ao campus virtual, fomos testemuñas do colapso do sistema. Por moitas solucións que argumenten que van a dar, realmente a día de hoxe a Universidade de Santiago de Compostela o resto de universidades galegas están preparadas para asegurar que o seu alumnado poida facer un exame final con garantías a través de métodos online? Ninguén estaba preparado para a chegada desta pandemia e os recursos tecnolóxicos dos que dispoñemos na educación pública en poucos casos son suficientes para continuar coa docencia de maneira semellante a como tería sido de xeito presencial. Pero tememos que a avaliación por métodos online pola que se está a optar traia problemas de aquí ao inicio dos exames, cando xa será tarde para a procura de alternativas. Sería precisa a elaboración dun plan de continxencia a curto, medio e longo prazo para poder actuar de maneira organizada no caso de que a situación se complique.
Cal foi a resposta neste caso da USC? Como a valorades? A Universidade di estar convencida da viabilidade da avaliación a través da plataforma Campus Virtual, a pesar das recomendacións xa mencionadas de menos de 200 alumnos por proba e de ter pautado como preferente a avaliación continua. Agora mesmo son os departamentos quen teñen a potestade para determinar os criterios finais. Bueno, queríache preguntar tamén en relación cunha nova que saiu na Voz de Galicia, que opinades desta nova na que directamente se fala dunha interpretación errónea por parte do alumnado e se vos acusa de tomar a vosa liberdade de exixir ao profesorado un determinado sistema de avaliación. Ademais, na mesma só se recolle a xustificación da USC e ningunha declaración por parte do estudantado. Tiveron en conta a vosa posición? Que responderíades ante estas declaracións? A resolución reitoral di literalmente a avaliación non presencial sen proba final, avaliación continua, terá preferencia sobre a modalidade de avaliación con probas finais telemáticas. O alumnado non está a demandar nada máis que non sexa que os departamentos se acollan á resolución reitoral. Bueno, ademais do apoio, do respaldo entre facultades e o alumnado das 3 universidades galegas, estades a recibir máis apoios? O descontento xeral reflíctese no feito de ter sido trending topic 2 días seguidos nas redes, coas etiquetas así non USC e así tampouco USC, sumándose os compañeiros da Universidade da Coruña e incluso outros de universidades de fora da comunidade. No noso caso conseguiuse que algún profesor reflexionase sobre as súas decisións e optase por cambiar o método de avaliación, sendo comprensivo coa situación. En relación con isto é conveniente destacar os nosos agradecementos a todas aquelas docentes cuxos esforzos non cesaron a pesar da súa labor asistencial. Pois, bueno, nada máis, moitas grazas, Alicia, polo teu tempo e moita forza nesta loita, tedes todo o noso apoio. Moitas gracias a vos por darnos voz. Bueno, acabamos de escoitar da man de Alicia esas demandas da Asamblea de Medicina, pero para coñecer o marco xeral do movimento estudantil non podemos deixar de falar coa Asamblea Nacional das Estudantes Galegas, con ANEGA, unha das organizacións estudantís galegas que desde 2016 leva traballando en prol dos dereitos das estudantes e que nas últimas semanas de confinamento está a ter un nivel de actividade máis que salientable. Desde ANEGA iniciaron a campaña en redes Fin do curso xa, hashtag en Twitter chegou a ser trending topic. A principal demanda da campaña é fácil de intuir, que se dé por finalizado o curso. En Galicia, a campaña chegou mesmo ao Parlamento. Sí, o Parlamento, que non saia na televisión pública galega non significa que non exista. Acadando apoios entre as filas do BNG e de Galicia en Común, concretamente das formacións Podemos e Anova, que entre as propostas para a xestión da crise derivada da COVID-19 en materia de educación recollían a finalización do curso. Bueno, e para coñecer un pouco máis as demandas específicas de todo o que está a acontecer, hoxe contamos con Elena, do Sindicato ANEGA. Hola, Elena, moitas grazas por estar con nos. Hola, que tal? Moitas grazas por contar connosco. Bueno, respecto a que facer co curso académico, propoñedes dar por finalizado o curso. Como se tería que levar a cabo isto e por que defendedes esta saída? Como aseguramos que non se perdan os contidos? Si, nós propoñemos a fin do curso que vai da man cunha superación automática das materias. É dicir, isto implicaría o remate das actividades docentes, tanto as telemáticas como as presenciais que puidese haber máis adiante, no caso de retornar ás aulas. Tamén que non habría avaliación. É dicir, decretaríase como unha sorte de aprobado xeral, que máis ben sería un acto xeral, porque estamos dando as materias por superadas, pero sen nota, de maneira que non computarían para a nosa media e non sairíamos perxudicados. Tampouco teríamos que facer exames, claro. Logo, para asegurar que non se perdan estes contidos, crearíase en cada facultade ou centro unhas comisións de seguimento formadas por alumnos, nas que participen alumnos e nas que se revisen os contidos fundamentais que quedasen sen dar nestes meses e incluílos nas materias dos anos vindeiros. Para propoñer isto baseámonos basicamente en que agora mesmo non podemos, hai alumnado que non pode garantir unha boa continuación do curso polas súas circunstancias persoais, porque ao fin e ao cabo nos atopamos nunha crise que ten un factor
tanto sanitario como humano. Cada un ten unhas circunstancias persoais en casa que poden ser non favorables para estudar e creemos que continuar o curso como se nada pois é prexudicial e non ten en conta a estes estudantes que están nunha situación menos favorable. Gostaríanos saber tamén se, ademais, entre o alumnado, pois recibichedes máis apoios. Que lle dirías a esas persoas que non acaban de compartir esta saída para convencelas? Si, recibimos o apoio das AMPAs galegas que concordan coa proposta e tamén de algúns partidos como Podemos Galicia, o Bloque ou a Nova. Pois eu diría que é a solución máis xusta, porque facer exames é problemático, tanto se son presenciais polas consecuencias sanitarias de saúde, e telemáticos polo compoñente tecnolóxico e logístico, porque non se nos debería exixir unha conexión estable e en calquera momento pode haber calquera problema e caerse un exame online, vaya. E ao mesmo tempo a avaliación continua tampouco é xusto por isto que expoñía antes, porque agora mesmo hai compañeiras que non están nunha situación que lles permita concentrarse coa forza suficiente como para seguir un curso e sacar adiante asignaturas que pois ao mellor non poden estudar ou non poden facer os traballos. Eu creo que isto é máis normal do que pensamos, porque non sei, xa non é só que haya compañeiras que poidan ter os seus pais despedidos nestas últimas semanas ou un familiar enfermo ou unha situación moi grave en casa, sino que creo que todos os estudantes estamos en xeral cun sentimento de incertidume e de agobio que obviamente nos imposibilita estudar como faríamos en condicións normais e en consecuencia con isto pois non se debería exixir que rindamos en condicións normais. No que ten que ver coa folga que comezachedes o día 16, contanos un pouco, cal é o apoio que está a recibir por parte do estudantado? Recibichedes apoios de outras universidades de fora de Galicia ou de outras organizacións alén das universidades? En canto ao seguimento da folga, pois nestas circunstancias é un pouco difícil de saber porque pois non está ese compoñente presencial dos piquetes ou as manifestacións, que sería moito máis fácil de medir. Pero consideramos que está tendo un bo apoio, porque pois entendemos que o reitorado está molesto e entendemos que como medida de presión sí que se está tendo en conta. Tamén está empezando un pouco a movilización entre facultades. Hai asembleas abertas en moitas facultades, de feito na Facultade de Comunicación, que na que estou eu, tamén se convocou unha folga polas mesmas datas, e aí sí que está tendo bastante seguimento. E logo hai outras facultades como Medicina ou Economía, onde tamén está empezando a movilización, aínda que de momento non en termos de folga. O que sí é que, como o reitorado se está amosando un pouco reticente a apoiar a folga a permitir, entre comiñas, a folga ou a considerala lexítima polas circunstancias nas que estamos, polo feito de ser unha folga telemática que non se dera ata agora, sí que hai xente que pois non se ve moi segura porque sí que estamos un pouco nunha situación de arriscarse un pouco, que é algo que pasa en todas as folgas, vaya. Hai, xa nas redes sociais, hai moitas universidades de todo o estado que están cos seus propios movementos, como a de Sevilla, a Complutense, en Oviedo tamén. E tamén os mesmos axentes políticos que apoiaban a nosa proposta do fin do curso apoian a folga. Ao comezo da folga xurdiron declaracións polémicas nas universidades galegas, especialmente no caso da Universidade de Vigo, desde onde non recoñecían o dereito a facela. Poderías explicarnos o que pasou? Que lle dirías ás estudantes que aínda hoxe teñen dúbidas ou medo? O da Universidade de Vigo é porque no Estatuto dos Estudantes de Vigo hai unha diferenciación entre paro académico e folga, que é algo que nos da USC non pasa. De todos xeitos, nos que convocamos é unha folga, non un paro académico. Entón, sí que nos pareceu bastante grave que unha universidade tratase de, pois, de algún xeito darlle a volga como para considerar non lexítima unha folga que é un dereito dos estudantes que custou moitos anos conseguir.
Eu diría que aínda que teñan dúbidas, sí que estamos conseguindo moitas cousas gracias á folga. A maioría de profesores están ampliando os prazos de traballo, están considerando que a folga é lexítima, que entra dentro dos nosos dereitos e que non poden non respectala ou impoñer as súas propias condicións porque estamos no noso dereito de facer folga. Eu diría que por solidaridade coas estudantes que non poden traballar a un ritmo tal e como ao que se nos exixe, que o máis lóxico é secundar a folga porque tamén é unha medida de amparo para elas. Simplemente iso, que non podemos permitir actitudes por parte da universidade como esa da Universidade de Vigo, por exemplo. Bueno, ademais de todo isto, tamén visibilizáchedes nas vosas redes a situación noutros niveis educativos como o bacharelato ou UFP. O alumnado de bacharelato está especialmente afectado polo tema evidente das probas de acceso á universidade. Explícanos un pouco a situación e tamén cales son as vosas consideracións sobre que se leve adiante a proba e, en tal caso, cando facelo. Considerades que pode ser un risco a súa celebración na mesma medida que no caso xa recoñecido das oposicións? En canto aos estudantes de outros niveis do ensino, a nosa proposta é a mesma, que é a fin do curso, porque é iso, ao final estamos todos tendo que seguir unha docencia telemática para que igual moitas compañeiras non teñen as mellores condicións. Se cabe en bacharelato aínda con máis presión por ter a BAU tan preto. O que pedimos é principalmente máis opcionalidade porque ao final é unha facilidade para as estudantes. Tampouco hai garantías para facela de xeito telemático, entón o óptimo sería facela presencial seguindo as medidas de seguridade recomendadas. Pero bueno, tamén consideramos que é un problema que o noso sistema educativo dependa tanto e lle dea tanto peso a probas deste tipo. No que respecta ás desigualdades que o confinamento evidencia no tocante á vivenda, levades a tempo loitando por vivendas dignas, contra os subados alugueiros, apuntando a centrificación. Neste senso, non tardades en sumarvos a folga estatal de alugueiros. E agora comezades coa campaña Se non estudamos, non pagamos. Explícanos un pouco en que consiste, onde está a forza desta folga e que facilidades dades dende a Nega ao estudantado en canto a asesoramento. Con respecto da vivenda, viñemos de sacar unha campaña nos meses previos ao confinamento por unha vivenda digna para as estudantes que segue vixente hoxe en día, porque, por exemplo, moitas estudantes tiñan que traballar para pagar o alugueiro e agora están sendo despedidas e pendentes de cobrar o ERTE e o alugueiro segue cobrándose e o mesmo cos seus pais, por exemplo. Entón, sí, pasar o confinamento nun piso de estudantes pode ser moi duro, especialmente nas condicións de precariedade que hai cada vez de xeito máis acusado. Entón, nas nosas redes vimos de publicar xusto hai un par de días cales son os dereitos que teñen os estudantes como inquilinos. Tamén animamos a calqueira que teña dúbidas a falar connosco a través delas, que son o Twitter e o Instagram Anega Estudantes e o Facebook Asemblea Anega e a nosa página web anega.gal, que tamén se publicaron aí. Bueno, recentemente o estudantado amosáchedes como o campus virtual a través do cal se pretenden facer exames finais non estaba preparado para soportar unha entrada masiva de alumnos. Cal foi a resposta das universidades? Pois sobre o tema do campus virtual, fíxose unha chamada a facer unha entrada masiva ás horas as que había convocados exames parciais de algunhas materias para demostrar que realmente é moi fácil que cando hai un mínimo número de estudantes conectados o campus poida caer e que por iso non hai ningunha garantía de facer exames telemáticos que ademais son simultáneos, vaya. Sobre iso, a universidade vende sacar unhas declaracións en algúns medios e nas súas propias redes sociais que son bastante, non sei, que deixan bastante que desear en canto a súa consideración co estudantado, porque acusaron
aos estudantes de usar bots, que, bueno, non sabemos ata que punto iso son rumores ou é realmente posible facer iso nun campus virtual. Bueno, incluso penso que se lle chegou a suspender a conta a algunhas persoas polo mero feito de conectarse a campus virtual, que estes días pois é o único xeito que temos de acceder á docencia tamén. Crees ou credes que realmente se están a ter en conta as circunstancias do alumnado pois con maiores dificultades para seguir as materias? Por exemplo, circunstancias persoais que dificultan a súa continuidade, como pode ser a saúde, a situación familiar, a situación do domicilio, a fenda digital. E, bueno, especificamente, interesando saber se considerades que se está a ter en conta a saúde mental do estudantado. Non consideramos que se estean a ter en conta as circunstancias do alumnado, nin en ningún sentido, nin no sentido económico, nin de saúde, nin, por suposto, de saúde mental. É dicir, sí que hai profesores que poñen solucións, pero iso tamén implica que cada estudante ten que falar persoalmente cos seus profesores e expoñer o seu caso persoal. Entón, iso, pois, ao final, o que dá a entender que hai un problema na universidade que é non ter en conta sistemáticamente as estudantes que teñen pois unhas condicións psicolóxicas que non lle permiten traballar ao ritmo que se nos exixe. Sobre todo as estudantes que xa non só as que teñen trastornos que se poden ver, que se ven agravados nestas condicións, senón que polo confinamento unha grande parte da poboación pois está empezando a sufrir ansiedade e moito agobio que antes non sufría. E iso, sobre todo, pois imposibilita o que é estudar e traballar, algo tan simple como poder concentrarse para facer un traballo. De feito, pois, o propio ministro Castells de Universidades dixo na súa comparecencia que se algún alumno non se vía en condicións de aprobar, pois que se lle facilitaría retirar a súa matrícula. Pensamos que isto é moi vergoñento, porque non pode ser que a universidade opte por animar as estudantes que están en unhas condicións desfavorables a renunciar á súa matrícula antes que darlle calquera tipo de facilidade. Xa para rematar, no que ten que ver especificamente co profesorado, que problemas vedes que se dan? Nos profesores, a maioría, creo que están sendo bastante comprensivos, porque ao final os profesores tamén son susceptibles de non estar nunha situación favorable, igual que o somos nós, as estudantes, porque esta crise nos afecta a todos. No que sí que está habendo moitas queixas é con respecto á última resolución reitoral, que fala dos métodos de avaliación, pois nela dice que os exames serán excepcionais e que a preferencia é a avaliación continua. En algunhas facultades como Medicina estáse preferindo, ou seja, a excepción é a continua. Están tendo exames de todas as asignaturas. Entón, tamén pedimos que o profesorado sexa flexible, teña en conta que non pode primar a produtividade por encima da nosa saúde e que non podemos traballar igual que en condicións normais. Entón, iso conleva consecuentemente pois unha baixada considerable da carga de traballo e da materia que entra nos exames, claro. Bueno, Elena, moitas grazas polo teu tempo e parabenizarvos por todo o que estades a facer e nada, moita forza de parte pois de toda a equipa, de todas as persoas que formamos parte da Xanela. Moitas grazas a vos polo tempo e tamén moito ánimo con isto. Veña, un saúdo. E ata aquí o noso programa de hoxe. Grazas a todas as que nos seguides e as que sodes novas tamén. Recordade que nos podedes seguir enviando artigos que recibiremos pois encantadas. E nada, moita forza e ánimo nestes días que quedan, xa vai quedando menos. Vémonos pronto.